sempre dixen, o gallá utilizamos máis o fútbol para mellorar a sociedade, porque creo que ten capacidade de facelo. Pensas que tes un perfil incómodo para un tipo determinado de aficionado ao fútbol? Sí, pode ser. Non entras no cano. Non. Que é cuestión de tempo, que independentemente de que che guste un home ou unha muller, o teu traballo podelo facer igual de ben. Pero a día de hoxe ti crees, por exemplo, que habería que excluir a Israel das competicións? Creo que algo hai que facer. Bueno, o estribillo é Dios que te criu, Dios que te criu, Dios que te criu, Mailanai que te pariu. Dios que... Presentación Borja Iglesias, toma segunda. Nun mundo como do fútbol profesional dominado polos egos e a testosterona, o noso convidado de hoxe resulta tan exótico como un adorable osiño branco e negro. Non ten ningún medo a meterse nesas pozas que os seus compañeiros de profesión evitan a toda costa, como o machismo no deporte ou a relación coa política. E todo sen perder o seu eterno sorriso, ni sequera despintar as uñas. Hoxe connosco no vagón, Borja Iglesias. Borja Iglesias, benvido ao vagón. Graciñas, que tal? Un gustazo terte por aquí con Ao nós. revés, o placer é meu. Ti tes moitos recordos asociados ao tren, sendo de Santiago, igual así, non? Pois a verdade é que non ia tanto no tren, quitando... Recordo algunha vez a Vigo, pode ser que algunha a Coruña e tal, pero tampouco moitísimas. Algúnha vez a Vigo de rapaz. Sí, de rapaz. Non, agora ou no coche, a verdade. Porque logo tamén para subir ata a Fouteza ali arriba a Mos non é moi cómodo. Pero... Non está perfectamente conectado, claro. Pero bueno, teño que probalo porque meus amigos sí que van... Cando van ao fútbol moitas veces van en tren. Para viaxar, como viaxas? Como viaxas primeiro por traballo, porque depois non parades, claro. Sí, bueno, prácticamente viaxamos sempre no avión. Temos casi sempre voo charter que vai directo a sitios e voltamos. Con que vas nas viaxes? Ou Pois eso... casi sempre vou con Mingueza, casi sempre. Sí, al menos cando pelexamos, que non é moito. Por que pelexades? No, Cando pelexades, por que pelexades? No, ao revés. Por que pon a música? Por que... Gusta a música, pero casi sempre vai cos auriculares, a verdade, pero moitas veces comentamos, por exemplo, que vai vendo algunha serie que vin eu ou ao revés e tal, e comentamos. Faslle spoiler e esas cousas e tamén cando se enfada. Trato de que non, pero ás veces cando vai pasar algo guai doy así un toqueciño para que este, porque é un pouco disperso. O sea. Oye, estás como na casa, non, agora? A verdade é que sinto que estou na casa, sí. Sí, estou moi feliz. Como foi esa volta? Pois máis longa do que me gustaría a espera, pero a realidade é que foi tamén un proceso bonito, porque tiña aí como ese gusanillo que de ganas de voltar. E notaches, ademais, que había como unha demanda social para que volvese. Sí, había moita expectación. Tamén notei moita tranquilidade da xente, era como, bueno, xa queda menos para que voltes tal. A min fíxoseme máis complicado, sí. Porque igual había un momento en que a xente vio claro, pero ti non tanto. Sí, pode ser, porque, bueno, creo que todos entendíamolo como natural, pero logo non é tan sinxelo. Ao final hai diferentes posicións, diferentes intereses. Toda a negociación ten a súa complicación tamén. Pero aí parecía que todo o mundo conspiraba para que fose realidade. Estábamos todos, creo, no camiño, pero é certo que hai momentos que, pois, xenáronse aí un pouco de tensión. Parece que pode estoupar por calqueira lado. Estás na casa no club e estás na casa. Sí, sí. Isto, supoño que para un futbolista de élite que ten dado moitas voltas como ti, é outro luxo, un privilexio, non? Sí, sen dúbida. Ser futbolista profesional é un macro privilexio, pero selo na túa casa é todavía máis. Era algo que moitas veces cando reflexionaba tiñalle moita envidia aos xogadores, por exemplo, do Athletic, que a maioría son de Bilbao ou de Preto. Que non valen de outra maneira, non? Claro, non hai posibilidade. Entón, ou cando veía a Iago, decía, joder, mira Iago, que o tipo cruza aí o Monte de Rande, estar xogando volta a casa. A verdade é que foi algo que
que dunha maneira tampouco non era moi pretenciosa porque pensaba que non era tan posible, pero agora o estou facendo e incluso foi máis idea casi de Claudio que miña. Cando falamos a primeira vez, Claudio soltoume como "Joder, incluso igual podes vivir en Santiago si ves por aquí e tal". E foi como, hostia, Claro. pues En ese igual momento, sí. en ese momento estás pensando en buscar un piso en Vigo. Claro, sí, eu estaba ca idea de, bueno, pues vou para Vigo, vivo en Vigo, a mí Vigo encanta, me vivín 4 anos ali cando estive no filial, pero claro, vivir na miña casa, vivir a 3 minutos dos meus pais ou a 2 calles dos meus amigos é como non o tiña nin en mente. Moi sano o tempo que pasamos e a verdade é que é bonito. Quen lle iba a decir aquel neno que perseguía futbolistas por la Bacolla, ¿no? Sí, tremendo, a verdade. Non unha vez nin dúas, sobre todo por la predisposición dos meus pais, que tamén Arrastrábalos, sí. era o que eu rompíalles a cabeza, eles eran os que me levaban. A verdade é O sea, que agora Porque a la penso e Bacolla digo, un pouco con Bafouteza tampouco está mal. sí, non Hai que ir está, a non está propósito. tan a man. Moitas veces eran unhas horas que, eu que sei, pois se o partido era ás 9 en Vigo, pois imagina o momento de chegar a la Bacolla ás 12 menos cuarto para ver quen chegaba, non? Cando empeza a tomar corpo o futuro futbolístico en serio? Cando empeza a apuntar cara que isto pode ser algo máis que un divertimento cos amigos? Home, creo que o momento máis chocante nese sentido para min é cando marcho a Valencia, pero sí que é certo que a miña mentalidade dentro desa experiencia que estaba vivindo era, bueno, estou aquí, pero isto é moi difícil, non? Somos moitos, sí, estou dentro dunha selección moi boa de xogadores e tal, pero de aquí cantos chegan, non? Era a miña sensación e a verdade é que ata os 20 anos que voltei ao Celta B, empecé a traballar bastante co primeiro equipo, entón vía como esa sensación de que estaba máis preto. Pois igual aí, nese momento, aínda que pasei 4 anos no Celta B, participei moi pouco ca primeira plantilla, quitando pues, en moitos adestramentos, obviamente, algunha convocatoria e logo un partido en primeira e un partido na Copa. Foi como a sensación de decir, bueno, pois estou aquí preto, non? Canto durará? Non o sei. Pero E a ver a quen pense, como marchas a Valencia? Coa cantidade de equipos e de canteiras, por que? pois Por que acabas ou empezas en sí. Valencia? Pois realmente foi porque foron os que me chamaron. Eu fun a xogar un campeonato de España que é a selección galega. E a verdade é que xoguei bastante ben e ao acabar recordo que meus pais presentarme a un home que chamase Paco, Paco Gómez, e díxome: "Mira, yo trabajo para el Valencia y me gustaría que vinieses a probar". E claro, eu era como, wow. Cantos anos tiñas? Pois eu tiña 13, non, 14 recén cumplidos. E recordo que miña nai, mirei a miña nai e meu pai como en plan, podo ir, non? Eles fixeronme así, bueno, tes exámenes, cando acabes os exames, pois imos. E como foi esa vida? Porque claro, aí igual estaban pensando, igual se non o leváramos a la Bacolla a ver tanto futbolista, non nos víamos neste lío agora. É certo que a verdade é que eles a min transmitironme sempre moita tranquilidade, moita paz respecto a decisión de que eu marchara, pero tamén é certo que creo que eles non o viviron con tanta tranquilidade, pero a miña sensación é que cando pasaba mal eu, que tiña momentos nos que o pasaba mal, a miña sensación era, bueno, o que está pasando mal son eu, e non pensaba nin sequera en eles pola gran capacidade que tiñan de mostrarme a súa confianza no que estaba facendo, e que era unha experiencia e que tiña que disfrutala e aproveitala. A verdade é que fixeronmo moi fácil porque aínda por riba viñan moitísimo, facendo horas e horas de coche para vir, e a verdade é que é impagable o que fixeron. Dá a sensación de que moito do que é hoxe debes a tua familia, non? Bueno, diría que todo. A verdade é que obviamente a miña, que che vou dicir dos meus pais ou da miña irmá ou da miña avoa, ou non sei, son para min referentes en como entender a vida, en como comportarse cun mesmo, cos demais, cos familiares, cos amigos. A verdade é que entendo que se non fora por eles non sería o que son hoxe. Tamén moitas veces cando estaba fora tiña a sensación de que pasaban moitas cousas e moitos momentos nos que non podía estar con eles no momento exacto, non? Para disfrutar, como podería ser pois unha clasificación a unha competición europea ou cousas deste estilo, que era algo que tiña aí dentro que quería que pasase máis, e agora é que cada Agora van abalaídos, non? todas non perden un, bueno, agora viaxan menos que antes porque estou aquí na casa e tal, pero aínda
Aínda o facían moito cando estaba tanto en Alemaña como en Sevilla. Dá a sensación de que como que todo encaixa de repente, porque Sí. tamén estamos encontrando un Celta que está trasladando unha imaxe, unha política de comunicación, un espírito completamente renovado e no que dá a sensación de que encaixas á perfección. Sí, sinto un pouco así. A verdade é que creo que a liña que leva pois tanto o club como o adestrador, como a mesma plantilla, que creo que con esa carga tan importante de xogadores galegos, de canteira, de xente que sinte o escudo, que empatiza co que está pasando non só no campo, sino fora. A min, obviamente, gusta involucrarme desa maneira. Non sei, sinto que sí, pois que encaixamos ben. Sae de forma natural? Hai directrices ou é algo que realmente Bueno, creo se vai integrando? Creo que é unha tendencia moi natural. Unha porque o groso da plantilla somos xente da casa ou galega ou que leva anos xa na entidade, entón... Pero sabes que, por exemplo, non é habitual, pasa en outros sitios como a Cataluña sí, pero aquí non é habitual Mm. escoitar rodas de prensa en galego, Sí, non? Nos Sí. equipos de primeira. sí que é certo que creo que como cada vez pasa máis, todos sentímonos máis cómodos para facelo, porque moitas veces é porque pois igual non somos galegofalantes de normal, entón tes un pouco de medo a meter a pata ou sinteste máis cómodo en falando pois en castelán, pero bueno, creo que temos que coidar a nosa lingua, a nosa tradición, as nosas raíces. Non sei, penso que aínda que non o falemos perfecto, porque eu tampouco falo perfecto, aínda que intento falar o mellor posible, creo que é importante darlle esa voz e ese espazo. Bueno, como é agora mesmo formar parte deste Celta, por exemplo? Esas actuacións que hai antes dos partidos da casa, non? Esas campañas publicitarias, ese momento de Iago co palillo, o himno de Tangana, agora o himno de Jargueceta, que xa che vimos cantando a ti Sí. tamén. Como flúe todo iso? Pois a verdade é que creo que estamos a vivir un momento moi especial. É bonito, moi... non sei, moi galego tamén, entón creo que para os que somos de aquí é moi sinxelo, pero cando ves, por exemplo, a Karl Starfelt, que é sueco, está cantando o himno antes de xogar, ou a Marcos, que é de Madrid, ou Ilais, non? Mingueza, xente que sinte que unha pequena parte deles tamén é daqui, non? Polo espazo, polo ambiente que se formou, porque gústalles Galicia, que a xente, pois, cando a descubre, gústalles moito. A verdade é que nese sentido creo que está sendo doado polo feito de que é moi guai Galicia. E a Oliveira dos 100 anos pensas que foi un punto de inflexión, que foi un antes e un despois? Sí, creo que axudou moito e penso que para nada era doado. Aí nese sentido Antón, bueno, Zetangana, Pucho, non sei, ten tantos nomes, pero creo que el fixo unha maravilla, porque non era sinxelo vir dende fora, aínda que el ten raíces de aquí, que e plasmalo desa maneira, empaparse de todo o que hai ao redor e disfrutalo o proceso desa maneira e regalalo tamén, aínda que o fixera el, non é el o principal protagonista, non? Que ás veces sair do foco cando fas algo non é sinxelo. El creo que fixo as mil maravillas. Neste novo Celta, ti tes, de algún xeito, non só como capitán no equipo, tocache ser un pouco o mascarón de proa de toda esta filosofía. Vese ata nas comparecencias que normalmente non evitas unha poza cando chas poñen diante. Non, Nada de fútbol es fútbol e cosas así, non? Non, a min gústame. Creo que ao final, antes que futbolistas, somos persoas tamén. Vivimos na mesma sociedade, no mesmo mundo. Entón, bueno, entendo tamén a xente que non quere mezclalo. Totalmente lícito. Moitas veces penso, pois igual tiña que facer así porque evito algún que outro problema, pero non sei, é a miña forma de ser. Métome ás veces en algún xardín, pero bueno, falo e digo o que penso con honestidade. Posiblemente equivocareime moitas veces, pero fago dende o que son. Entón, pois, se me equivoco dende aí, pois bueno, non é... Pero cando dis que vivimos na mesma sociedade, dá sensación moitas veces que os futbolistas vivides nunha burbulla, non no resto Sí. na mesma sociedade que vive o resto do mundo. Sin embargo, ti tes os pés na terra, Bueno, intento. non, como dicíamos, non tes ningún tipo de problema en falar de cousas que calquera outro fuxiría, pero Sí. como do peor inimigo.
Non sei, intento ser consciente do que me rodea. Logo é certo que pois seguro que estou nunha pequena burbulla, aínda que non o desexe, pero sí que é certo que creo que é importante ás veces saír do contexto do fútbol, do que xeneran os demais, do que xeneran ti, non? Entón, estar preto da tua familia, dos teus amigos de toda a vida, da sociedade, creo que é importante porque moitas veces axuda tamén a relativizar e quitar certa presión que ten o fútbol, non sei, creo que é necesario. Está todo sobredimensionado no fútbol. Eu penso que sí, pero porque tamén é algo que é moi potente a nivel emocional, creo que tamén ten a capacidade de xenerar unhas emocións que moitas cousas non o consiguen, entón creo que é moi bonito, é moi potente e creo que é unha vía de comunicación super importante que creo que podemos aproveitar. Un exemplo de Poza que non esquivaches. O día da tua presentación de volta, pregúntanche por a Volta Ciclista e por Palestina e dis aquelo de, bueno, parece que nos preocupa máis un evento deportivo que un xenocidio. Sí, ademais, moi a conciencia dixen evento deportivo porque non quería que a xente pensase que falaba da Volta Ciclista como se non me importasen os ciclistas ou os deportistas. Por suposto que non quero que a un deportista lle condicionen o seu traballo nin que o poñan en perigo, nin a eles, nin a min, nin a ningún. O que sí que me gusta é que a xente cando non lle gusta algo que intente mostralo, que sexa honesta con a súa forma de pensar. E é certo que igual pois no ciclismo teñen un espazo que noutros deportes non teñen, pero independientemente de eso non ia cara ao ciclismo nin cara a ningún deporte, sino máis como a miña percepción de que es que estamos falando de algo que realmente é serio e é importante. Entón, creo que o foco ten que estar no outro lado, non en si pegámoslle as patadas ao balón ou pedaleamos, non? Que creo que por suposto o deporte é importantísimo e para a sociedade e para os deportistas, pois imagina si para a sociedade é importante, imagina porque é o seu traballo. Non é xusto tampouco que eles teñan problemas ou perigos respecto a unha manifestación ou o que sexa, pero sí que creo que é importante saber que temos unha vía de comunicación creo que é moi valiosa. O sea, que evento deportivo incluímos fútbol tamén, non? Sí, eu sempre dixen o Gallá utilizamos máis o fútbol para mellorar a sociedade, porque creo que ten capacidade de facelo. Pero a día de hoxe, ti crees, por exemplo, que habería que excluir a Israel das competicións? Home, non sei ata que punto é sinxelo ou non como tema organizativo e estas cousas, o que sí creo que algo temos que facer. Creo que xa levamos moito tempo con esta situación e creo que está fora de sí. Entón, cales son as medidas? Pois o Gallá eu tivera a capacidade de facelo o primeiro e segundo ter a capacidade de que facelo ben, que non é sinxelo. Pero creo que algo hai que facer. Cando decías que o fútbol se pode utilizar para moitas cousas, soame o antítese de non me mestures fútbol e política, porque ao final todas estas decisións que melloran a sociedade son política. Sí, pero non utilizalo tamén é política, non? Por lo menos é a miña forma de entendelo. É como decir, o futbolista non pode falar de política. Pois eso tamén é politizar o fútbol. Entón, o futbolista é que é unha persoa máis da sociedade, non? Entón, entendo que si dende a túa posición eres respetuoso e plasmas o que sintes e o que crees que pode axudar a mellorar, pois haberá xente que está moi de acordo ou non, pero creo que si o faz dende unha creenza real e unha honestidade de que crees que é o que se pode facer para mellorar, penso que está moi ben. Despois daquela, eu creo que terrible e inolvidable rolda de prensa de Luis Rubiales, fuches o primeiro futbolista de primeira división en reaccionar con aquel chío no que dicías que non sabías se te volverían a chamar ou non, pero que nese momento, tal e como estaban as cousas, non ias volver á selección. Reaccionaches incluso, se non me falla a memoria, antes que as compañeras de Jenny Hermoso aquel día, non? Pois non o sei, a verdade, se foi antes ou despois. A realidade é que para min foi un momento complexo. Estabas vendo a rolda? Non, porque rematei o adestramento e vin que filtrárase como que pois que iba a dimitir e tal, e voltei para casa e ao chegar a casa estaba María xusto na casa e dixenlle, joder, bueno,
Que María tu parella. Sí, a miña parella, sí. Dixenlle, joi, que guai, non? Que polo menos, pois, bueno, entendeu que non, que igual non era o mellor e tal, e díxome, non viches a roda de prensa, non? Eu, non. Entón vina nese momento, non? E claro, para min foi como, wow, non estou entendendo nada do que está pasando, e isto non sei, non me identifica, sabes? Que creo que moitas veces é o conflicto máis grande que podemos ter, non? Que estar nun sitio ou en algo que non me identificaba. É certo que creo que a esa convocatoria, aínda que non dixera nada, non me ian levar porque Pero faríalo igual, ainda que estiveses aí, bueno, nos posibles. Eu non estou seguro 100%, pero xuraría que estaba na prelista, que xa é un motivo importante como para estar, que posiblemente non fora, porque creo que o meu, bueno, no, o meu inicio non foi o mellor nese momento, pero tamén noutros momentos estivera moi ben e non fora tampouco, o sea que, bueno, simplemente quería mostrar como un pouco de apoio e un pouco de decir, pois hai cousas que non me gustan e non quero ser partícipe, pero bueno, haberá xente que dirá, era moi fácil porque pensabas que non ia ir ou tal, pero para min foi un momento complexo. E ademais, pouco despois acabou xerando un estado de opinión que deixou claro que este tipo de comportamentos non eran aceptables, pero naquel momento cando ti o escribes era ser punta de lanza. E xa sabes o que lle pasa ao que van de primeiros, non? Levan paus. Sí, pero bueno, foi tamén algo que creo que no noso vestiario pois saiu a debate de maneira moi natural e non sentía que era o único, e logo pasou tanto con Isco, Héctor ou Aitor, por exemplo, que tamén posicionáronse nese sentido. E creo que o que falábamos antes, pois que facelo ou non facelo, pois é unha elección de cada un e que cada un decide o que quere facer e está xeneal, porque tamén entendo que ás veces expoñerte demais ou que pode ter unhas certas repercusións, pero bueno, eu dormín bastante tranquilo ese día. Chegouche moito hate polas redes? Un pouco, aínda chega, Sí. moitas veces que, bueno, estes días que estou facendo goles e tal, sempre hai algún mensaxe de menos mal que renunciaches á selección, tal, non sei que. Bueno, pois ben. Pero chegan xeral, quero dicir, cando os goles non entran, imagino que haberá máis Sí, hai motivos máis. para que cherren, non? Hai máis, pero é certo que dende fai un tempo, pois sempre hai algún solto, aínda que vaya ben, vaya mal, da igual, que algún aproveita. Logo, bueno, moitas veces eu intento reflexionar cando suceden estas situacións de dicir, vale, pois isto preguntaría eu algo respecto ao que me está dicindo? Pois posiblemente non. Pois intento alonxalo de min. Cando penso que é unha crítica constructiva na que digo, pois mira esta reflexión, non a tiña eu en mente, vou a dar unha volta, ainda moitas veces contesto e agradezo que sexa pois crítico tanto comigo profesional ou personalmente, que creo que axúdame tamén a mí a darlle voltas ás cousas, pero bueno, intento tomalo con tranquilidade. Pensas que tes un perfil incómodo para un tipo determinado de aficionado ao fútbol? Sí, pode ser. Non entras no canon. Non, pode ser que sí, pero é que non sei, eu personalmente estou un pouco cansado de estereotipos, non? Por que hai que ser dunha maneira ou non, non sei. Non sei, parece que estamos debatindo sobre cousas como si cando pois fai anos falábamos de que si un home se depilaba ou non, e agora é totalmente normal e creo que facemos agora con moitísimas cousas, con si pois pinta as uñas ou si das túa opinión de maneira respetuosa, non sei, creo que ao final o que che dicía antes, si non molestas a ninguén, ou, bueno, entendo que pode molestar alguma cosa que digo, pero si non buscas ese conflicto e estás intentando pois disfrutar de ti mesmo e coñecerte a ti e disfrutar do que fas, do que che pos ou de que che gusta e tal, e non fas mal a ninguén. Pero hai ámbitos que son máis complicados de conquistar. Eu entendo que o deporte profesional, o deporte de élite, o fútbol, con todo o que conleva, é un deles. Por exemplo, ti fixeches aquela campaña de hola, soy Borja Iglesias, soy heterosexual, pero que non vimos a ningún futbolista dicindo hola, son menganito, son homosexual. En outros campos está absolutamente normalizado. Sí, é certo que creo que é complexo por esa toxicidade que temos ao redor, non? E creo que non
que é cuestión de tempo, quero dicir, como todo, non? Que cando se vaya normalizando, pois cada vez máis a xente entenderá que non pasa nada, que independentemente de que che guste un home ou unha muller, o teu traballo podelo facer igual de ben, non? Que non ten nada que ver. Entón, creo que é importante que pouco a pouco xeneremos ese espazo máis seguro para que a xente poda ser quen quere ser, non? Que creo que moitas veces é complexo. Sí, porque eu non me podo creer que entre toda a xente que xoga fútbol todo o mundo sexa heterosexual. Eu tampouco. Moitas veces que esta reflexión facía Héctor Bellerín fai non moito tempo e falámoslo moitas veces de maneira privada, pero el facía non recordo con quen foi, pero bueno, facía o público e dicía como que moitas veces é educacional tamén, porque dende moi neno, cando entras nunha canteira de élite e tal, parece que non podes, non? Que si foras homosexual non vas a ser xogador de fútbol, si non sei, Bueno, non sei se os adestradores siguen dicindo corres como mariquita. Bueno, sorprendería che algunha cousa. É certo que creo que cada vez máis o espazo é moito máis libre, moito máis xusto, non? Porque moitas veces cando hai comentarios dese tipo, aínda que penses que non teñen moita importancia, sí que a teñen, non? Condicionan conductas e condicionan personalidades, e creo que é importante pois como facemos todos, creo que corrixirnos, aprender e mellorar. Xa que falas de Bellerín, a ele a ti deron vos Sí, por bueno, aquela foto do bolso, as uñas pintadas e demais, que claro, eu entendo que sí, a min danme moito, pero penso que Héctor leva moitos anos loitando contra situacións deste estilo. El cando era xogador do Arsenal recordo que fixo algo cunha peña LGTBI+, elevou uns palos tremendos, como, bueno, incomprensible, non? A estas alturas de como, bueno, é moi valiente nese sentido, porque creo que el dende fai moito tempo fai, e creo que é moi consciente de que, aínda que el está recibindo, tamén está dando e mellorando un espacio. Oye, e como vedes as diferencias co fútbol femenino? Pois é complexo porque a xente vai moito con... Non, é que non xeneran o mismo. Bueno, depende, non? Posiblemente Aitana ou Alexia xeneren máis que a min, non? É unha realidade. Entón, bueno, dixen estas dúas, pero hai moitas Sí. máis. Pero son como... Pero decir Aitana e Alexia ahora mesmo casi como decir Cristiano Messi, non? Claro, estamos falando de referentes mundiais, non nacionais, sino creo que como todo ten un proceso, levaba moitos anos moi por detrás en infraestructura, en personal capacitado para axudarlles, creo que todo vai medrando e como eso vai medrando tamén pois os ingresos o que xeneran o atractivo, non? Que o fútbol femenino creo que está en un crecemento enorme, aínda que creo que vai máis lento do que podería ir. Moitas veces dis que, ou tes dito que facer cousas fora do fútbol axuda a enfocar ben o fútbol, non? Sí, a min pásame. Por lo menos é o que eu sinto. Por exemplo, esta semana pasada que tivemos 3 partidos fora da casa, é complexa porque é completamente focus no fútbol, Claro. non? Non sei, tiven un ratiño unha tarde que voltei a casa tal, pois cheguei como ás 4 da tarde, e esa tarde foi para min, porque quería ver unha serie, quería escoitar algo de música, quería estar cos meus amigos, non? Eu que sei, creo que ter un espacio no que podas dicir, veña, pois sumerxome aquí, pois fago fotografía e analizo as fotos que fago, porque as fago, que é o que me chama a atención, non sei, é como coller e disociar completamente, levarte a outro punto e sair de Borja Iglesias futbolista, porque ás veces parece que Borja Iglesias só é futbolista, así con eso, pois todos os xogadores ou xogadoras. Xa que falaches das fotos da cámara de fotos, trouxéchenos unha, non? Sí, trouxen unha esta bueno, comprei nunha das miñas viaxes a Xapón, é unha cámara analóxica que Estaría Sí. pensando todo o mundo, Borja Iglesias ten que ter a cámara máis moderna do mundo. bueno, teño de todo, Tamén, sí. teño algunha moderna, pero esta é compacta, é pequena, é moi boa tamén, entón, non sei, gústame moito a sensación esa de, pois, cando eu disparo a foto non a podo ver, non? Entón, perder esa
ese recordo, porque parece que como agora si non o ves instantáneo, pois igual pasan 3 semanas e non revelei o carrete, e cando chegan as fotos reveladas, voltar a ese momento no que fixeches a foto que che leve a "Joder, fixen a foto porque chamou a atención isto, mira como saiu, non sei que, non enfoquei ben, tal, non sei que". É como, non sei, como todo máis pausado, non? Agora é todo rápido e, veña, descargo a da cámara, edito, tal, non sei que, pum, subo. Borja Iglesias non é só futbolista, xa está dicindo el. Aquí temos só dúas das súas facetas. Sí. Outro casi unha reliquia, non? Sí, isto, bueno, atopeino por aí nunha caixa. Os cascos son novos porque os outros Sí, os cascos notase que son reventados. son do trinque. Pero realmente non tanto este, porque tiven pois Wallman, MP3 e tal, pero lévame un pouco a iso. A verdade é que utilizo para cando, bueno, gústame poñer música na casa. Non son DJ, pero bueno. Bueno, non es DJ, pero Pero bueno, teño algo hai, non? Sí, teño moitas horas botadas aí, a verdade. Entón, logo, utilizo para, pois cando pincho un bo rato, pois habitualmente grábome. Entón logo meto aquí e reflexiono sobre o que fixen. O sea que aí dentro hai Borja Iglesias Sessions. Hai algunha, sí, hai algunha. Que che gusta pinchar? Con que che gusta traballar? A verdade é que teño momentos como cando escoito, pois igual, moitas veces tamén depende quen me acompañe, porque creo que é importante si pos música para alguén que tamén este a gusto escoitando a música, pero últimamente estou moito no house, no techno house, disco, gústame moito. Estou aí na parte electrónica, pero, bueno, gústame dende pois rap español a reggaetón, incluso cando temos algunha festa de amigos e tal, pois teño os meus momentos de pinchar en algunha boda de algún amigo tamén pinchei. Pero es bailongo, bailas? Bueno, sempre tiña moitas ganas de bailar e era moi vergonzoso, dende fai tempo xa non son tanto. Entón disfruto. Imagino que non se de casa menos aínda, non? No, xa sin problema. Cando estou por aí, pois eso, si marcho a Berlín ou a Londres algunha vez que escapo, ou Ibiza incluso tamén, que aproveito para ir, porque gústame moito a escena musical. Xa dicías que non bebes, por razóns obvias. Bueno, algunha cerveza claro, vou tomar ou tal, pero non pero non sei se precisamente por iso, por ter ese mundo, digamos, apartado, o que te lanzou cara ao café, ou non. Pois bueno, non o sei, a verdade é que nunca me chamou moita atención. Non sei, creo que son bastante sensitivo, entón disfruto moito dos espazos, do ambiente, da música, da xente, non? Entón, creo que non o necesito moito, no, tampouco probei tanto como para decir, isto é a hostia, sabes? Que igual tamén influye. Pero eu creo que a primeira copa que me bebín na miña vida sería con 28 anos, igual. Non che digo que me bebería na miña vida 6 copas, o sea, que en momentos moi puntuales, pois nunha boda, non sei canto, tal, que logo aprobo un gin tonic que está bo, sabes? Que disfruto, pero non me chama, non sei. Pero o café sí. O café encanta. Que lle pasa ao café? Pois a verdade é que encántame, non sei, sempre foi como algo que me levou a pois a sobremesa, a falar, a moitas veces xa cando eu era moi novo, que era algo que gustábame moito, pois a partida de cartas despois de comer os domingos en casa da miña avoa e que todo o mundo estivese co café. Eu non bebía café, obviamente, pero como que me leva a esos momentos, ¿no? E gústame como que creo que é un xenerador de situacións e de conversas que é moi potente. Entón, bueno, a mesmo a frase de veña, imos tomar un café. Pero ti levalo un paso máis aló. Bueno, eu estou un pouco flipado agora mismo. Gústame probar, gústame... bueno, teño unha máquina que é unha maravilla, verdad? E disfruta moito, pero a teño dende que estive en Alemania porque, pois, ao final pasaba moito tempo só ali e collín unha cafetería de especialidade de sitio guai, porque era un sitio moi guai no que polas tardes pois ia xente a facer coworking ou a escoitar música ou cursos de barista e tal. E pilloume como un par de semanas no que fun 5 ou 6 veces. Robin, que era o barista propietario, coñeceume e tal e díxome: "Oye, ves todos os días, por que ves tanto tal? Vives por aquí e tal?" E digo: "Bueno, no, pero veño caminando, dou un paseo e tal. O café está moi bo tal." E dime: "Pero na casa que fas?" E digo: "Bueno, teño unha máquina de cápsulas desa que nin uso, porque a realidade é que non a usaba, pero era da propietaria do piso."
e díxome, joder, que fas mañá pola tarde? E díxenlle, pois teño libre. E, pois vente, probas a cafeteira, investigas, aprendes. E ali fun. A verdade é que agora xa estou todo o día, verdade? Probando cafés novos, teño amigos como Víctor que ten o seu tostador aí en Coruña, que guaco, que é tremendo, encántame porque axúdame a preparalo de distintas formas, a disfrutalo, a entendelo tamén, a entender os procesos. Gústame, a verdade. Os vídeos que compartes en redes, calquera diría que esa máquina de café, igual que en outras casas o centro é a tele, aquí o centro da casa é a máquina de café. O centro social, sen dúbida, sí. Estarán os bares do barrio cabreados. Se toda a familia, se toda a familia Iglesias vai tomar café a casa de Borja. Sí, a verdade é que non fomos moito de bares nunca, entón tampouco estou quitando moita... Aínda que logo, cando vou a un bar, disfruto moitísimo, encántame ir a un bar e ese ambiente, non? Coñecer xente, escoitar, non sei canto, gustame moito, pero logo non vou moito, a verdade. E podes estar tranquilo nun bar en Santiago ou...? Sí, en Santiago Sí. vivo moi tranquilo, sí. A xente trátame con moito cariño, con... Eu creo que tamén a día de hoxe xa saben que estou aquí, é normal verme, non? Igual tamén. Pero quitando algún neno que queda como wow, ven a saludarme e falamos un ratiño, pero sempre a xente como moi amable, moi agradecida tamén, non sei, síntome moi querido. Bueno, pues todo isto é un pouquiño, todas esas facetas de Borja Iglesias que escapan do Borja futbolista. Soache a campaña aquí tamén se fala? Pois, a ver, contame máis. A ver, bueno, un dos seus momentos, claro, que aquí xa nos imos meter en camisas de 11 varas, porque un dos seus momentos, digamos, máis sonados foi a campaña esa de o Dépore da Coruña. Este grupo de rapaces de instituto que están poñendo a marcha unha campaña para levar o galego a moitas partes. E nos témolos subidos ao vagón, aínda que sexa virtualmente, e non deixan pasar unha entrevista sen facerles tamén as súas preguntas. Veña, Animaste vamos, co que che van por preguntar? favor. Veña, vamos a ver. A ver que nos din. Hola, somos aquí tamén se fala, somos Oli, Roberto, Emico e César. E unha das miñas preguntas é, ti de adolescente que equipo apoiabas? Non cho quixen preguntar eu porque daba a sensación de que iban a preguntar os rapaces, pero claro, con quen ibas ti de pequeno? A ver, a miña adolescencia xa é un pouco complicada porque eu xogaba no Valencia. Entón, claro, eu quería que o Valencia gañase. É certo que a miña relación... Estás yo dicindo a xente de Coruña, eso. Xa. Daste conta. Sí, eu voulle contar algo peor. A miña relación co fútbol e con Galicia e co equipo galego e co Celta. Bueno, porque ao final foi así. Saiu así. É certo que en Santiago hai moita xente dos dous equipos, En Santiago diría que máis pero, do Celta. pero tamén penso que hai máis Sí. do Celta. Entón, de maneira sinxela entre os meus amigos, pois a maioría éramos do Celta. E tamén a maioría de experiencias que tiven de ver fútbol profesional foi en Balaídos. Como que, non sei, foi o que tiven moi cerca e o equipo do que son, do que me gusta ver que gaña, incluso cando estaba en Villarreal e pasou pois a salvación aquela do 4%, pois sufrina dende ali e bueno, teño moitos amigos que xogaron no Celta, tamén no Dépor e a verdade é que non teño ningún problema co Dépor e gustaríame que estivese en primeira porque creo que é moi bonito para Galicia, é bonito para os dous equipos poder disfrutar desa rivalidade que non a vivín como profesional e gustaríame. O sea, gustaríache xogar un derbi... Hombre, encantaríame en primeira división, obviamente. Obviamente. Sí, é certo que aquí son moito máis amigable que no campo, pero que non hai máis alá que competitividade, respeto e xa está. O sea, que non fuches do Compos. Non, a verdade é que non. É certo que tampouco xoguei no Compos. Entón, claro, igual si de pequeno estivera no Compos, recordo que algunha vez fora a ver o Compos e tal, pero... Viviches os anos vos do Compos, non? Sí, Mais ou menos. pasa que non teño moito recordo pois da 97, 98, 98, 99, non teño moito recordo. Sí que é certo que logo un pouco máis maior, sí xa o disfrutei máis, fui algunha vez, pero claro, a miña relación co fútbol de primeira división era o Celta. Claro. Bueno, o Celta logo vimoslo xogar en Europa e tal, e claro, creo que o impacto ese foi... Bueno, recordo, falaban non fai moito, que unha dos meus impactos máis grandes foi cando vin a Mido xogar en Balaídos por esa sensación de corpulencia, de grande, que lle lanzaban o balón, baixaba co peito, non? Era como, joder, chamaba a atención de decir, wow, isto encántame a min. Entón, é guai. Que ben. O sea, que estás... Vamos, estás no teu... Que máis se pode pedir non que estás podo- no teu equipo? Non podo pedir moito máis, a verdade. A ver que máis teñen para ti. A ver.
A min gustame moito como vistes. Poderías decirnos máis ou menos canto custa o teu outfit na moda? Segues as tendencias ou vas por libre? Qué guai. Que Van guai con a bala, pregunta. A ver, Ves que hai xente que xa vai máis a lo de fútbol, Borja. non, pero é moi guai, é moi guai. A min encántame. A verdade é que sinto que a moda e a forma de vestirse é unha posibilidade de expresarte tamén, non? E de entender pois como te sintes cada momento, non? Creo que animo a xente que experimente un pouco, non? Que probe, porque eu teño momentos como en todo, non sei, teño sorte tamén, porque por exemplo, as zapatillas que levo son de Adidas e teño contrato con eles, entón síntome moi afortunado porque moitas veces vou de Adidas e fan roupa moi guai, entón é moi sinxelo. Logo gústame moito pois este tipo de pantalón, que como roupa de traballo, como lle chamaban, non? Un Carhartt típico, e logo uso moito camisetas, algunha camisa, gústame moito. Hoxe a verdade é que de todo o que levo non sei canto custa, pero bueno, os pantalóns, non sei, 80 euros ou 100 Un costaríanme. pouco de andar por casa, oxe, non? Non, a ver, bueno, Non te vestiches para vir a tele, non. Aínda que, bueno, vestirme como calqueira día normal, como con tranquilidade, non sei. Pero ese gusto pola moda, tes diseñadores que che gustan, tes Bueno. pezas fetiche. Sí, teño cousas que, pois, tanto que pode ser que... Pero bueno, pásame con cousas que... Teño unha camisa que comprei fai uns meses en Corea, que atopeina nunha tenda de segunda man e de Palas, que é unha marca que gustame moito e tal, e atopeina ali e costoume 18 euros, por exemplo, é unha das miñas camisas favoritas e aínda por riba encontreina ali, como o sitio era moi guai, era como unha minicidade de como eran como 4 ou 5 bungalows así feitos que había pois cámaras de segunda man, mobles restaurados e tal, roupa de segunda man, como era un sitio moi guai, teño por aí, por exemplo, e logo sí que teño pois de traxes de feitos a medida que gustanme moito e que claro, obviamente pois custan un pouco máis, pero que os disfruto moitísimo cando os poño e fanme sentir como moi ben. E pois non sei, que regalos que me fixeron xente que non sei, teño un bolso de Pepa Salazar que encántame, por exemplo, é rosa, pero uso moi pouco, pero cando usei, encántame, non sei, teño cousas guais, a verdade, teño sorte. Xa saíron Xapón e Corea, de eso non falamos, pero viaxar non che gusta nada, non? Nada, non me gusta nada, non. Ainda por riba, a miña parella María non lle gusta nada tampouco, entón, cada vez que temos tempo ou espacio, aí vamos. Bueno, máis preguntas. Veña, Borja, agora un xogo. Eu son Oli e voute contar dúas cousas da miña vida, tes que decir cal é a verdadeira e cal é a falsa. A primeira é que xoguei unha pachanga con Alex Bergantiños e a segunda é que estiven nunha rolda de preixa con Jeremai. Vou decir que a segunda porque gústame como formula as preguntas, sabes? Vou decir por eso, pero que podría ser a outra verdade tamén. A ver que non lo vai dicir el. A ver. E a verdadeira é que estiven nunha rolda de prensa con Jeremai. Ves, que gustábame como... Como preguntaba como de rolda de sí. prensa, non? Ademais como máis irracional, non? Igual era máis posible Sí. que votase a pachanga con Alex Bergantiños que Bueno, pero votase. bueno, podería ser, eu que sei, calquera cousa que Alex sumouse agora e foi con el. Bueno, e a última, a ver. Eu quero saber cales foron os 3 defensas que máis che custaron superar na túa carreira. Vale. Pois é interesante, algunha vez preguntaronme, pero non polos 3. Te preguntaron por un, nada máis. Sí, recordo un partido moi duro que foi o meu debut co Español en primeira, foi en Balaídos e foi contra Gustavo Cabral e amargoume porque foi moi listo tamén, el entendía que para min era un partido moi emocional e xogoume moito esa carta. Fixo trastoque. Un pouco, pero ben, non faltándome respeto ni nada polo estilo, sino como todo o rato dándolle importancia ao que estaba pasando, non? Creo que xogou moi ben, aprendí moito dese día. Bueno, xa defenderame moitas veces, xogáramos moitas veces en contra adestrando, pero competir é distinto. Creo que foi dos partidos máis difíciles. Logo vou decir cando non tiña o balón, o sea, que costoume a min defenderme moito, a Gerard Piqué, pola capacidade que ten co balón, a tranquilidade que xoga como se non estivese xogando no balcón da súa área, que dalle igual. Entón espérache ata que chegas ao lado,
dá o pase, regatea, che, tal, e a sensación de decir, este cabrón, como me leva ata onde el quere, non? Moitas veces. E logo sen balón. Tal e como dis, parece que Piqué xogaba como era, non? Sí, literal. Sí. Aparte, teño bastante boa relación con el de cando xogáramos así en contra, de algunha vez que coincidimos por xente en común ou cosas así. É unha persoa que non se esconde, eso é moi guai, a min parece moi guai. E logo, defensivamente, que pareceume moi difícil Sergio Ramos, porque físicamente é moi potente, é moi rápido, é inteligente, e logo con balón é moi bo, como que é desos xogadores que cando estás competindo con el dis, este é mellor que a min en todo, sabes? Levache un pouco como che vai mermando, non? Nesa situación e tes que, por exemplo, por las miñas características, tiña que pensar moito máis en como facerlle dano que igual que a outros porque levábame moi ao límite. Pero non che cantou. Non me cantou. Non me cantou, aínda que coincidín algún día con el nalgún evento e tal. Bailamos xuntos algún rato, sí. En serio? Sí, nos levamos. Máis aló do baile no campo que ese outro tipo de baile. Sí, ese ¿no? outro tipo de baile. Sí. Oye, unha faceta máis túa, Vale. a de xogón, non no campo, fora, gústate xogar. Sí, pero a todo. O sea, encántame competir e xogar a todo, dende xogos de mesa a videoxogos, gústame moito, a verdade. E tamén porque tamén penso que ten unha parte social, pois tanto un videoxogo con xente que está vivindo noutra parte como xogos de mesa na casa, por exemplo, que gustannos moito a miña familia, a min, a miña parella tamén, entón é como gústame. Pois vas ter ocasión de demostralo porque nun momento chega Carme co xogo do vagón. Vamos a ver. Borja Iglesias, presento a Carmen Méndez. Encantado. Carmen Méndez, Borja Iglesias, creo que xa sabes quen é. Sí, xa sei quen é. Son do Celta, Borja. Quería dicircho Bueno, así de primeiras, así, xa, así. directo. Antes de empezar. Antes de Sin empezar, anestesia, sin anestesia. Sin presión, nada. Borja é o responsable do xogo no campo, pero Carmen é responsable do xogo Vale. aquí no vagón e ela quen vai dirixir esta partida. Borja acaba de dicir que lle encanta xogar a xogos de mesa. Sí, xa os coitei, así que genial, se Sendo, encanta. sendo Sí, futbolista sí, será sí. competitivo, o sea que... Igual en fin. precipiteime, Esperemos que che guste. Este é o xogo do vagón, así que benvido. Vale. Ves que hai un tabuleiro Ujú. que imita un poquiño o tren no que estamos. Vale. En ese tren, pois, viaxades ti e Luís con 50 persoas máis. Estades falando tranquilamente. Ali detrás están todas. Máis ou menos, Todo anda sí, por sí. aí. Estades falando, de repente escoitades un estrondo fortísimo. E o tren frease de golpe Vale. na escuridade dun túnel. Notáchelo, cando pasou? Sí, pero leve. Sí, Leve, foi foi leve, Sabiño. sí. Claro, nada que ver Claro, con... cos golpes que lle dan no Claro, campo. comparado con chocar con Central Alemán, vas a Este decir que nada. ese foi un golpe. Un golpiño de nada. Pois estades atrapados no túnel. Vale. Levades de feito xa 8 horas atrapados aí, Sen aire. Sí. sen aire casi, sen contacto co exterior, incomunicados completamente. E por se fora pouco aquí, o noso amigo Luís, que normalmente é boa persoa, non, sí, a Luís, pois cruzouselle así un cable e converteuse nun axente do caos. Vale. Polo tanto, o teu obxectivo, que vai ser ir pasando probas, ir pasando polos vagóns ata chegar á locomotora, Meña. e salvarte, ese é o teu obxectivo, o seu vai ser Ao Ou a min, contrario. ou a todo o todos. contrario. Vale. Bueno, a ti e a todos. Claro, se te salvas ti, Salvas a Vale, todo o vale, tren. El vai impedir que o fagas, vai facer todo o posible para que non chegues aí, no é salvo. Está ido. E hai outra cousa importante que é o índice de supervivencia. Ves aí o coelliño? Ujú. Estás Podíamos agora ter- cun índice alto. Sí, podemos ter pintado unhas olleiras así Sí, negras ou unhas- algo de panda. Sí, a verdade é que sí, sería un detalle. Entón, conforme vayas ou fallando preguntas ou unha tirada de dados perdas co axente do Vale. caos, ese índice vai ir, ves, avanzando, e se chegas aí a cariña, se como un marcador, non? Se chegas aí Acabou. antes de chegar á Oh. locomotora, pois perdes e quedaste atrapado aí eternamente. Que che Un final parece moi o triste, xogo? un final moi Ben, triste. non, vamos xogar, Nada, non? moi tranquilo. Moi tranquilo. Vou empezar dándoche a túa mochila de xogador. Vale? Tes un cartón de deleite aí metido e Vale. un paquete de mariñeiras da Veiga. Supervivencia. Que che parece genial, algo para comer, Veixo moi ¿no? ben. Moi veixo ben. moi ben. Pero Eso ademais, que diría nutricionista, leite galletas, ben, non? Sí. Nesta situación penso que diría calquera cousa está. fai o que poidas. Pero ademais ti podes elixir outras 3 cousas que queres levar nesa mochila. Pois non sei, algo como para abrir unha porta ou algo así como Unha palanca. unha palanca, sí, Unha algo así. palanca, Hai pouca luz, non? sí, Pois unha linterna. unha linterna.
O kit de caco completo, eh? Falta che o Palanca, pasamontañas. linterna. Iba a decir unha botella de auga ou algo así, pero bueno, co cartón de leite igual apaño, non? E se queres auga, bueno, unha botella de auga, por si acaso. É importante estar hidratado. Sí, sí. Ainda aí, Sí, nesa para circunstancia. pensar ben, veña. Vale, auguiña. pois palanca, auga E linterna. e linterna. Vale. Pois para conseguir esas tres cousas, ese equipamento, tes que superar na tirada de dados o axente do caos. Se non, quedo sin elas. Senón, Quedas el. se non vai che quitar unha. Unha das Vale. tres vai che quitar, se gana el a tirada. Vale. Entón podes tirarte primeiro. Tiro os tres? Os Sí, tres os tres. xuntos. Sumamos o... Caramba. Boa tirada, 6, 4, 5, 15. Bueno. Difícil, a xente? Que traemos xogadores de élite, pasa o que pasa. Claro. que isto... 10. 10. Conservas 3. Pois conservas as tres Vale. cousas. De todas O que pasa- maneiras, o que el pasa vai decidir que Sí, a ver... co teu kit de supervivencia ao mellor che quita algún punto igual a xa. elección non foi a mellor, así que Vale. vamos quitar un puntiño de supervivencia, porque sempre hai cousas que se poden coller moito máis útiles como un cepillo de dentes ou, en fin, sabes, cosas moi necesarias nesa A situación. higiene tamén é importante. Claro, sempre todo. Si vai che sorte que só che quitou un. Isto é como Vale. que ti queres meter un gol e el está de porteiro e Sí, non quere que o metas, vale? Perfecto. Para facer un símil. Ese- Pois vamos a empezar a xogar. Veña. Entón vas roubar a primeira carta Vale. e xa vas situar aí. Unha pregunta. Unha empezamos pregunta. Vale. Pois nesta viaxe acompáñate Jimba, Vale? vale? É unha coelliña branca que se fixo moi amiga de Jimba. E de feito tivestela na casa uns días e bueno, Vale. todo unha familia, esa coelliña blanca. Esta... Todo eso é unha familia, moito Vale. amor aí. Vale. E vouche facer unha pregunta en relación á normativa do tren en relación cos animais. Tesme que dicir cal é a correcta. Vale. A primeira, non poden viaxar coellos no tren. A segunda, só te podería acompañar un ou Jimba ou a coelliña. Vale. E tres, terías que ir rescatalos porque viaxan nun compartimento especial. Non, eu penso que só pode viaxar un. Moi ben, Ben. só Por pode experiencia. viaxar un. Por experiencia. experiencia. Intentaches colar dous bichos no tren algunha vez? Non, pero cando viaxamos os 4, porque María ten un, ela leva un, o sea, o billete e o outro. Claro. Pois podes coller Vale. outra carta, Veña. pola na seguinte posición. Esto... Ai, a carta da asamblea, pon aí que che conto agora. Primeiro, quero saber que tipo de perfil tes ti nunha asamblea. Es dos que convocas ou dos que pasan máis desapercibidos? Tendo a ser protagonista, sí, convocar. Ti convocarías sí, a asamblea. Sí, sí. O vestiario faste Pois, escoitar sí, Son bastante liantes, sí, para esto. Sí. Son dos que intentan movilizar a xente para que se exprese, para que diga o que pensa. Que ben. Gústame. Pois ese é o papel que vas ter aquí, moi Veña. activo, porque hai unha asamblea de persoas que están moi alteradas, porque claro, hai persoas que pensan que teñen as solucións, hai pánico, hai balbordo, pero tamén hai sorte porque hai bastantes celtistas no tren. Es. Bueno, menos mal. Entón, Bueno. claro, os celtistas empezamos aí. Que fale Borja, que fale Borja, Lolo, que fale Lolo. Borja. Entón, eu quero saber que lles dirías, vale? Como vos ides organizar, como mantes a Vale. cordura, xa sabes, estamos nun tren, nun espazo pechado, e hai momentos que poden ser incluso perigosos, que a xente está moi alterada. Vale. Entón, que lles dirías? Bueno, aínda que seguro que eu non estaría o máis tranquilo, non sería o máis tranquilo de todos, intentaría mostrar tranquilidade, intentaría que bueno, fomentar a cohesión. No. No, Tes tes que largar o speech. largar os Ah, largar o speech. Sí, claro. sí, sí. Vale. Non pues, somos os da... Imagínate Diría- que estamos Va- aí. levamos 8 horas. Eu teño moitísimo pechados, medo. vale. Eu teño moito Vale, medo. pois eu diría, bueno, vamos a estar tranquilos. Entendo que ninguén quere estar aquí, entón vamos a facer algo para sair de aquí. Creo que temos que facer todos xuntos. Así que vamos a manter a tranquilidade, vamos a ser proactivos e quen ten algunha idea boa para continuar cara adiante e intentar sair de aquí, pois eso gustaríame dicir. E logo que no que poida axudar, aquí estou, o primeiro. Eso sería o meu speech, máis ou menos. Que facemos, entón? Que dis a xente do caos? Eu creo que vamos deixar que decidan os dados. Vale, os dados Veña. van decir que engaña dos dous. Vale. Sí, exacto. Vimos xogar un punto de supervivencia, pero nos dados, porque o discurso non o fixo gañar así. non te- Non o acabaches de convencer. Pois nada, tira dados. Tiro No, eu por primeiro. favor. Sempre ti Sempre primeiro, primeiro, que so vale. convidado. 6, 9. 9, uf. Presión, Esta cousa... Empeza a notar a presión, tantas horas aí dentro, isto tiña que pasar. Pues, Oito. Libraches, Borja. Aí. Moi ben. 9 non é moito, ou sí, pero é máis que Depende. 8. sempre. Sempre todo é relativo. Pois non perdes ningún punto, Vale, bueno, seguimos menos mal. avanzando e colles outra Collo carta. outra. Es competitivo nestes xogos como no campo ou... Bueno, non?
Patada non chegou. No, no. No, estaba mirando por... No, botei os pés para atrás, por se... Patada non chegou. Ui, non hai conexión. Wi-Fi, non Wi-Fi. hai conexión. Isto altera moito É que non hai xente. cobertura, non hai redes, pero resulta que ti levabas o móvil escondido Ah, vale. e de vez en cando revisas o teu teléfono por se hai algún milagre. Vale. E xusto hai un milagre, pero un milagre que só dura 15 segundos. Entón, durante 15 segundos vas ter cobertura, pero non che dá para chamar, non che dá tempo. Vale. Pero dache para mandar unha mensaxe. Tes que dicir que mensaxe enviarías e a quen. Sería boa idea mandarlo a María, porque María é moi resolutiva e movería o que fora Pois- para atopar a alguén que detectase onde está o tren. Entón, igual a María mandaría mensaxe e diríalle... María seguro que sabía onde estaba indo. Claro. Entón, o tramo coñece, Sería ¿no? desexable que o soubese. Sí, Sí, estaría ben. sabería, seguro, 100%. Entonces diríalle, amor, estamos nun túnel, necesitamos ayuda, contacta con alguén. Moi ben. Seguro que ela fai algo, Vale. seguro. Pois non vamos saber se a mensaxe chega Xa, ou non. ou non, pero sí podemos sabelo facendo a tirada de dados. Ah, vale. Se gañas, vai chegar a mensaxe, se non, Estamos chegando a cobertura, Borja. 5. 5. Se non vas perder un punto de supervivencia. E esa chamada e esa mensaxe perderase ademais no éter. A ver. Si, efectivamente, No. perdes un punto de supervivencia, a mensaxe Vale. non chega a María. Direi yo a María, non te preocupes. Podemos decirnos. Chegaralle cando saia. Cando xa chamas, será salido. Por eso, pero esto Porque a ver se te vas quedar aí. Pois seguimos. Vale, colle outra, non? Colles outra carta. Outra Outra pregunta. pregunta. O 18 de xuño de 1881 partiu o primeiro tren da estación de Vigo Urzaiz. Que destino crees que tiña? 1. A Coruña, 2. Compostela, 3. Ourense. Vou dicir Compostela, pero non teño nin idea nin por qué. Non é Compostela, non é Compostela. Sí, Perdón, ¿no? A perdes ver, un. barrendo, eu entendo de barrer para casa. Claro, sería Ourense seguro. É Ourense, é Ourense. Onde chegou aí a alta velocidade primeiro? Claro. Que se comunica? O sea, Vigo e Ourense. É verdade, é verdade. Non pasa nada, eu tamén entendo porque Compostela, ao final, Sí, pero... sempre tira aí. E digo, no vai, corazón. se chegaba aí a Cornes ou algo, non sei. Pero non, foi Ourense. Pois nada, perdiches unha, pero seguimos, aínda che quedan, aínda estás aí, estás Bueno, aí. estou aí. Ainda podemos facer que quede no túnel, a ver. A ver. Esto que non sei que. Uf, é que aquí esta carta significa que te acusan de roubar. A Borja. A Borja. A min. Bueno. Acúsante de roubar. Resulta que fuches o último o que viron preto dunha mochila que Vale, tiña esta. un termo con café, Ah, entón sí. que agora falta. Vale. Vale? E o axente do caos anda dicindo por aí por Que- todo o tren que ti es moito de café, non sei se é claro. así, es moito de café, Son- non? Xa son dixeches son antes, feitos. Son Son feitos, feitos. e xa non hai volta atrás, e está todo o mundo contra ti. Entón teste que defender. Como te defendes? Pois collería a miña mochila, vaciaría, daría a volta así 300 veces, quitaría todo dos bolsillos, sacaría os bolsillos fora e diría, joder, o que menos me interesa agora mismo é o puto café. Quero sair de aquí. Claro. Pois non sabemos se con esa explicación a Asamblea te vai crer ou non. Entón temos que tirar os dados. A xente do caos, que a explicación que deu Borja, queres lle dar algún punto de ventaxa nesta tirada? Non... Por tirar da parte musical, Vale. se és capaz de facer esa mesma defensa en rap, Son malísimo. douche 3 puntos de vantaxe na tirada, Vale, como un pareado ou algo así. por exemplo. Pero con actitude. Uf, entonces mal. Son moi vergonzoso para estas cousas porque son malo. Pero, Sí. pero xa tes experiencia nisto, eh? Bueno, pero canto letras de outros, non as miñas. Así que confío nos dados. Nada, xogo. Dados. Seguro. Pois Sí, veña, dados. Tiro, tirada ¿no? de dados. Tiras ti primeiro. Bueno, máis de 10, seguro. Sí. Caramba, Tiña moi que terlle ben. restado, Tiñas que terlle restado. Sí, tiña que terlle A ver, restado, ti. isto non pode ser. Empate. Sí, Tedes foron que 10. repetir. Cando Sí. hai empate hai que repetir tirada. Voto de calidade do xente do caos. No, hai que repetir. Pois a ver. Uf, 5. Agora regular. seguro que non queres rapear antes de que tire. Outro punto. Outro punto. Joder. Borja. Comen que Por terías favor. arreglado con algo de Casey. Xa, o que pasa é que tampouco... Bueno, esto no para, igual para os robos está ben. Seguimos, Colle veña. outra, non? Colles outra. Como isto no para? Como? Ala. Isto é que perdo unha Ai. destas, non?
Non, Ah, vale. eso é a carta do axente do caos. A miña. Que Vale. a del. Entón, Luís vaiche poder pedir algo. Se non o fas, vas perder 2 puntos de supervivencia, o que quere dicir que o Que tens que facer, perderías. porque se non Sí. perdes. Se o que fas non lle convence moito a Luís, hai que tirar dados, e que Vale, engaña, a ver. pero aí só perderías un, no caso de que perderas. Pero se lle convences moito, quedas así. Veña. A veces na vida hai Entón- segundas oportunidades. Entón, Pensa vai- ben o do rap. O mesmo. Entón, Porque eu xa te vexo con ganas. Aparte acabas de caer en a canción xa, o sea que vas ter esa oportunidade No. única de salvar. O sea, decía esto un pouco porque bueno, na canción de Esto no para de Keisio fala un pouco do problema sociopolítico actual. Que di? No, que Rapea, rapea. Está Pasa a que- túa supervivencia en xogo, eh? O porque pasa que en castelán, por exemplo, Si que xou que saibamos non fai rap en galego. non, pero Dios que te criu sí. Sí. por exemplo. pois sí. algunha de Dios que te criu. Bueno, o estribillo é Dios que te criu, Dios que te criu, Dios que te criu, Mailanai que te pariu. Dios. Fala como da creación de Dios, Dios que te criu, pero agora mismo non me acordo, a verdade, pero bueno. Non lle restamos máis. Non sei, és ti o que decide esas cousas, a xente. Veña, ímolo xogar todo a última. Uf! Estou me poñendo hasta un nerviosa, Borja. Entre o calor e Porque todo, eu quero claro. que ganes, É que non hai... É que son moitas horas Eu aquí. estou Nin aire contigo. acondicionado. Eu estou contigo. Todo eso desapareceu cando quedamos aquí A atorados. última carta. Ui, conflicto. Hai unha persoa no tren que non para de mirarte mal, anda detrás de ti todo o tempo. Outro. E ti Outro. pensas, él pensa que igual é do Depor. Claro, normal, pensa iso. Pero hai un momento no que xa se che pon diante, encárate e diche, Borja, non te lembras de min, verdade? E ti non te lembras del, claro. Esas cousas pasan. Sí. Como sí. saes desa situación? Pois a verdade é que non. Digolle, pois a verdade é que non. Si me recordas. Gústame a súa contestación, porque sen eu tamén fuxir. diría Sí. eso. Sí, É sin que, fuxir. Enfrentarse á realidade pois- e a verdade, ser honesto. Sinto moito, encantaríame acordarme, pero non me recordo. Pois non sei se lle convence a xente Eu esa creo- contestación eu ou creo se que hai esa- que tirar o Eu creo que esa sinceridade tan pouco vista vai a permitir tirar con 2 puntos de ventaxa. Bueno, 2 puntos de ventaxa non está mal, Tampouco vista. Sí, moi pouco habitual. 4, 10. 10 máis 2, 12. Vale. A ver que Bueno. pasa. A ver que pasa. Foi un placer, Borja Iglesias. Ai, ganaches. Pois foron determinantes, eh? Sí. É verdade. 9. 9, ¿no? Diría Pois por Borja un. agora, 10 son máis que 9. claro. No, pero é verdade que moitas veces pásame. Unha vez dixen, sí, tal. E logo non sei que me dixen, non me acordaba, obviamente. Tuve que dicirlle, mira, non me acordaba, verdad? Non sei que, Claro. sentíme mal, entón dixen, joder, pa que lle minto, sabes? Podo dicirlle a verdade que non me acordo, Claro. polo que sexa. Porque non te das conta nese momento, ou porque non o ubicas. Non sabíamos de que era, non? No, non sabíamos. Pero ganaches, Gañou serviuche por para los pelos, ganar Por polos los pelos, pelos. por los Gol no pelos. minuto 90, Pero no desconto. sí, no desconto. Este foi no desconto. Pero parabéns. Bueno, Así que graciñas. liberaches. Estás libre, podes volver a casa, podes mandar a mesa sempre a María, Vale, dicirlle pues sí. que saíches ben Supoño. do Do túnel. túnel Sí. e que saíches ben do vagón, Borja, que Esa foi inven tamén Que metiches gol, ao final do meteu gol. conflicto de non acordar. Eso me fai gracia, pero sí. Pero é moi importante Sí. que estiveches este anaco con nós e que te Moi agradecemos un montón de verdad que Ao viñeses revés. ao vagón con nós. Sí, espero que o pasaras ben. Sí, moi ben, de maravilla, gustoume moito todo, estive moi a gusto. Moitísimas Grazas. Gracias, Borja. Grazas. Chao, chao.